Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina sinxela, pero que funciona. Nada de complicarse, só te necesito a ti e o teu corpo en movimento. Imos aló. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Como a sempre, eu moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben. Con ganiñas de comezar? Sí. Vale, imos aló. Bueno, Raquel contounos que ten unha vena artística xa de pequena, cando quixo ir á cidade dos muchachos, que despois preparouse, que foi en Londres, que fixo teatro, despois pasou ao mundo da empresa. Eu sí que fixen teatro sempre que puden no colexio, bueno, non me desliguei de todo, non? E despois, bueno, pois traballei con meu pai 9 anos, fun por 2 meses e traballei 9, estudiei inglés por as noites na escola de idiomas, pero sempre seguín ca mesma teima, non? É unha maravilla que teña unha vida tan rica, porque pasou por moitas circunstancias, que iso que fan é que teñas tú máis visión global de todo e teñas a posibilidade de valorar máis todo o que che dá a vida, sabes? E se che digo, a día de hoxe, antes tiña máis diñeiro, porque era empresaria, non? E gañaba ben. E agora non teño un duro, pero son tan feliz dedicándome a isto que non podería voltar a unha oficina ahora mismo, non podería volver a facer todo o que fixen durante tantos anos, non? Porque levo pouco tempo nesto, pero vou seguir. Comezamos facendo un pouquiño de mobilidade articular. Imos aí acercando as orellas os ombreiros, movimentos suaves, movimento do pescozo. Iso é. Agora, arriba e abaixo. Teño vos comentar unha cousa que me acaba de suceder vindo por aquí, que me sorprendeu bastante. Que foi que cando estaba a coller o coche, imos cos sombreiros hacia diante, atopeime con unha familia de xabarís que estaban campando as súas anchas ali no medio da cidade. É normal eso aquí en Ourense? Sí. Sí. Hai moitos xabarís por Ourense, sobre todo polo río Miño. Hai a veces que vou correr por ali e se vas correr ás 7 da tarde, hai jabalí sempre. Onde os Aquí atopais? jabalís hai bastante, sí. Atopeinos moi cerca do hotel, o sea, no casco urbano. Sí, no centro. Cambiamos. No meu barrio tamén hai Pero- unha familia que é asidua, eu penso. O que máis me sorprendiu é que estaban super tranquilos os coches a pitarlles e eles ali, sabes, como se Eles fosen facendo, tal. claro. É que xa están afeitos a xente tamén. Impresionoume, a verdade, Pois sería a familia, sería mamá con nenos. Pois sí, era, eu entendía que era unha nai, máis na cintura, cos 3 fillos. Mira, Ou tampouco sei se eran sobriños ou... O parentesco. pero de verdade, o sea, estaban ali, os coches pitándolle, eles non se movían. Non se Eu imputaba. nunca se atopei na cidade. Pois eu Pois, moitas eu sei a veces. segunda vez que os vexo, Eu en estrada sí, pero sin cidade non. É camiñando, que casi dá máis medo que Home, no coche non. en Cambiamos. A ver, outra cousa que vais polo monte aí, correndo, camiñando, e che aparezan, empezan a correr contra ti. A ver que faz. Ti que farías, Estrella? Cabear por un árbore arriba. Para eso entrenamos aquí en Pulsativo, Mira, verdad? con medo pego un chimpo. Aquí non dou feito, pero Xuntamos as pernas. ali o instinto de supervivencia me ia ser cache na outro. mal. Ui. O medo... Sí, aí soltamos moita adrenalina e multiplicas a forza, a velocidade, bueno, todo. Din que si Cambiamos. corres en círculos que non... Círculos non en zigzag, que non En zigzag era. En zigzag era. Sí, porque non dan girado ben. Exacto. Ah, Entón xa sabedes. Se non A pegades o próxima vez. chimpo... corremos en redondo. A ver. Non, en zigzag. Xa sei. Imos cos pulsos e cos nocellos. Mellor non coincidir. Sí, bueno, tamén é verdade. Este como aí que se te topas un león na selva ou así, mellor facerse un morto. Hacia xa adentro. morro A ao ver instante. quen lle dá por pensar eso nese momento? Eu xa morro. Eu xa quedo no Ou se sitio. atopas un oso no bosque que tens que facer... Cambiamos de pé. Sí. Estaría bo. Estaría super Hacia bo. dentro. Non, pois eu prefiro que non, a verdade. Perfecto. Ben, pasamos ao quecemento. Imos facer aí un pouquiño de skipping. Levamos aí os talóns hacia o cu. Uns 30 segundiños.
Imos aló. Ímolos facer como se non tuveramos maniotas. Tedes maniotas? Jolín, ese tempo. Pouquiño, sí. Bueno, eu non sei o resto, pero eu teño por todos os lugares do corpo. Algún hai. Algúna, mías, Pois tres, algúna. iso quítase con máis exercicio. Correcto. Seguimos un Dalle, dalle. pouquiño. Non sei, eu non sei. Tres, dos, un e pasamos ahora aí. Abrimos, levando o talón hacia atrás, movendo os brazos, movimentos amplios. Imos gañando un pouquiño de mobilidade. Isto recórdame cando daba as clases de aerobi. É verdade. A min gustame esas clases, A min tamén. Pois podías, en vez de tanta sentadilla e tanta historia, unha de aeróbic. Non toca, non toca. Eu creo que a xente ten que votar. 3, Referéndum. 2, 1. Moi ben, abrimos as pernas, abrimos os brazos e imos ao lado, subimos e ao outro, soltando aire, collemos aire arriba e soltamos pola boca ao baixar. Eso é, se nos costa moito así, flexionamos un pouquiño os xeonllos e baixamos. Non fai falta tocar ningún lado, simplemente dirixir a man ao pé contrario. E a última. Moi ben, finalizamos o quecemento, imos traballar agora a parte principal. Necesitamos halteres de man e esteira, porque imos traballar a zona dos ombreiros, o peito e os tríceps, de acordo? Pois sí, hoxe Raquel estuvo nos contando un pouquiño a súa vida e a verdade é que é unha vida bastante interesante que me quedei con ganas de saber máis. Pois completamos o equipo un pouco aí na zona artística porque tiñamos a Estrella e agora temos a Raquel tamén, as dúas actrices, é xenial. Bueno, é que a min o que me gusta moito é contar de cousas a xente, a comunicar. É que é mellor cousa que o mundo do audiovisual. Entonces, que ela estea centrada nese eido da súa vida pareceme moi satisfactorio para ela e para os máis que estamos con ela tamén. Primeiro exercicio, imos facer Non sei eu se con estos dados, pero ímolo facer. elevación lateral, de acordo? Entón, collemos aire e soltamos, elevando aí hasta a altura dos ombreiros. Facemos 10 repeticións, os brazos semiflexionados, elevando sin sobrepasar os ombreiros. Dúas últimas. E última. Moi ben, relaxamos. Imos repetir, non? Claro, como sabes? Baixamos. Baixas o peso, non? Están Moi ben. morridos estes brazos. Imos repetir este exercicio, outra serie máis, collemos aire e solto, eso é. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxo. Pois estou chea de maniotas e empecé co peso porque dixen, bueno, sí que podo, pero de repente non podía. Eu agora ando cos halteres de 2 kilos, que parece que non, pero cando tens que ter máis deles así, tiran, E desde xa me están empezando as maniotas por aquí. Ui. Agora traballaremos un brazo en isométrico e outro en movimento. O que imos facer é, mantendo o brazo aquí, a esta altura, vou elevar 5 veces co brazo esquerdo e 5 co dereito despois, posteriormente, de acordo? Así que preparamos o brazo dereito, altura do ombreiro, collemos aire e imos 5 repeticións. 1, manteño o brazo aí, 2, 3, 4 e 5. Cambiamos agora, manteño o brazo esquerdo arriba, collo aire. 1, 2, mantemos. 3, 4 e 5. Relaxamos. Que tal este exercicio? Mal. Intensiño, verdad?
Pesa Super ben. Tira. Siga llevar. Non, a mí os exercicios de hoxe que propuxo Edi de manter un brazo estático e outro movimento gustaronme todos. Sí. Bastante chungo e iso que eu baixei o peso, porque senón penso que non sería quen de levantar pois os 5 kilos, porque teño maniotas por todos os lugares. Agora, colocamos os brazos nesta posición, ángulo de 90 grados, flexionados, altura dos ombreiros, os cóbados aí, collemos aire, imos traballar a zona do manguito rotador, facemos unha rotación 10 veces. 3, 4, este exercicio é intensiño, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. Vai tirando, verdad? Entramos... Este tira. O manguito... O manguito é complicado. As celebracións laterais foron ben. As que non foron tan ben foron estas de o manguito rotador ou non sei que. Esas costaronlle. O manguito rotador, non quero confianzas con el. Ademais, soname algo do coche, que tamén ten manguitos. Sí, pareceme. Deixa mañá a ver como estou. Pero sí que rota. Ben, agora imos traballar na esteira, de acordo? Baixamos. Imos darlle aí a zona do peito. Ben, flexionamos ahora os brazos, cóbados, altura dos ombreiros. Collemos aire nesta posición e soltamos xuntando os halteres arriba, de acordo? Collo aire abaixo e solto arriba. Moi ben. Imos facer 10 repeticións. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundiños. Como imos? Ben. Mellor agora, non? No Sí, chan. home, claro. Nada, os sombreiros, como son músculos pequenos, cando os traballamos queiman bastante máis, vale? Sí, É normal. Os pican, hai que rascalos. Me caches, hai que lle dar unhas fregas. Cando chegamos a casa, non sabes así, Picaba todo. É que picaba todo. Eu non sei como levo o resto a clase, pero digo che que me picaba todo, doíame todo e maniotas a tope. Espero que efectivamente con máis exercicios se vayan estas maniotas e xa mañá este como nova. Veña, imos repetir este exercicio de novo, 2 series de repeticións, collemos aire, soltamos arriba. 2, moi ben. 3, cada vez que levo, seguimos facendo ben a respiración, embigo cara adentro, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Relaxamos. Home, con ese peso ben. Leveino ben, Sí. A min gústame moito facer exercicio de forza porque pois por a miña condición física necesito moito este tipo de exercicios, non? A certa idade é o que é o máis recomendable de feito, non? Ainda que camiñes, eso. En esta ocasión traballaremos como fixemos antes, vale? Con isométrico. Entón, neste exercicio vou a manter un brazo sempre estendido cara arriba e vou traballar co outro, de acordo? Vou a facer 10 repeticións con este brazo e despois cambiamos e facemos co outro. Veña, comezamos co brazo dereito arriba, flexionamos o esquerdo, collemos aire e soltamos. Perfecto. Eso é. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Veña, cambiamos de brazo
Mantemos ahora o esquerdo arriba, collo aire, solto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Veña, que estamos a traballar ben ese peito. 9 e 10. Relaxamos un segundiño, soltamos os halteres. Sí, claro, ir facendo exercicio de brazo con asiduidade, pois vas collendo máis forza, tamén máis seguridade e deixan de doer os músculos que a veces olvidamos que temos. Imos de dar ahora un chisquiño máis de complicación e nada, eu simplemente imos manter o cu arriba, apretando os glúteos e realizamos o mesmo exercicio. Comezamos ahora. Con que brazo comezamos? Creo que era co dereito arriba, de acordo? Sí. Vale. Non che parecía subir. Manteño aí os talóns cerca do glúteo, pés separados en anchura das cadeiras, mantendo os glúteos activos, collemos aire e soltamos arriba. 2, 3, 4, Noemi apreta arriba, 5, estrelliña, 6. Hola. Iso é. 7. É que non che vexo desde aquí. Ah, vale. 8. Estou. 9 e 10. Quedamos xa co brazo arriba e cambiamos. Ai, mi má. Mantemos glúteos activos. Embigo cara adentro cada vez que levamos o haltere cara arriba. 4, 5, vixiamos ese cu. 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, relaxamos, deixamos os halteres, levamos os xonllos cara a nós. O isométrico na esteira, bueno, como estás un pouco deitada, pois por unha parte ben, aínda que a concentración de ten o glúteo arriba, mantén arriba, apreta en vigo, mantén isométrico, levanta, fai, non sei que, respira. Bueno, pois, coordinación. Complícaseme. Moi ben. Agora, volvemos a colocarnos, talóns cerca dos glúteos, pés separados a anchura das cadeiras, mantendo arriba glúteos activos, collemos os halteres, xuntamos arriba as mans, nesta posición, e agora imos cara atrás, cos brazos completamente estirados, e solto, volvendo a posición de inicio. 10 repeticións, collemos aire atrás, soltamos cara adiante. 3, 4, 5, vixiamos aí os glúteos, 6, ese embigo cara adentro, cada vez que exhalo, 8, 9 e 10. Baixamos, relaxo, xonllos cara a nós de novo. Os exercicios combinados están moi ben, porque traballas todo a vez. O que pasa é que tes que concentrarte moito, pois, por exemplo, na elevación de pelvis. Se te despistas, pois deixas o brazo. Se estás atento ao brazo, deixas a pelvis caer. Entón, pois fai falta máis concentración, por eso non falamos. Non se pode. Ben, paramos no centro e imos volver a colocar a posición como estábamos antes, mantendo sempre os glúteos activos arriba. En este caso, o que imos facer son aperturas, de acordo? Entón, abrimos a altura dos ombreiros e soltamos, xuntamos arriba, de acordo? Abro, imos aí con 10 repeticións, xunto arriba, 3, 4, os brazos semiflexionados, non estirados de todo, 6, 7, mantemos ese cuño ben arriba, eso é. Cantas van? 9. 9 e 10.
Baixamos. Relaxo uns segundos. Porque volvemos a repetir este exercicio. Veña, queda pouquiño xa, Volvemos a subir. Apretamos. Abrimos. Collemos aire. Soltamos arriba. Catro. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Deixamos halteres no chan. Levamos xonllos cara a nós. Sabes o que me gusta a min cando acaban as clases? Cando acaban as clases gustame moitísimo. É algo que disfruto. Que digo, ben, chegamos, conseguímolo. Ben, paramos. Volvemos a coller os halteres. Volvemos á posición de antes. Mantendo aí os glúteos arriba. E agora o que imos facer é intercambiar. Levo unha e a outra, de acordo? Intercambiamos un brazo mantendo o outro arriba. Facemos 10 repeticións con cada brazo. Vixiamos o cuiño que este arriba. Activando glúteos. Veña, van 5 con cada brazo. Quédanos outras 5. Soltando aire ben arriba. Moi ben. Pasamos as últimas. E última. Fenomenal. Ai! Veña, estiramos brazos atrás, tiramos pernas. Aguantamos aí uns segundiños. Ben, relaxamos. Collemos xeonllo dereito. Empuxamos cara ao lado esquerdo. Brazo dereito estendido largo do ombreiro. Miramos a palma da man no chan. Miramos cara a man. Cambiamos agora de lado. Recordade, na casa podes tirar todo o tempo que necesitedes, Hai un fisio en redes que fai estas posturas e xira así e dice... Está lá todo, non? Sí, sente o alivio. Sí. Moi ben, despaciño. Ímonos colocar de pé. Ai, Dios mío. Unha grúa, por favor. Un guindastre. Ben, estiramos o brazo, acercámolo hacia nós. Estiramos a zona dos ombreiros. Cambiamos de brazo. Bueno, gustou a clase? Ahora que rematou. Sí. Gustar gustou, que pasa que foi dura. Bueno, hubo as máis duras, creo, Sí, bastante máis. A de onte dos Arriba esos abdominales. braciños, a un Os lado. abdominais nin tanto. Bueno, onte xa non sei cando foi. Xa perdemos a noción do tempo, verdad? Sí, sí. Son tantas, cambiamos. E máis que van a ser, No, xa ves, Sí. duras ameazas. Volvemos ao centro, ben, tiramos ahora do cómodo hacia baixo. Ben, que sea o último estiramento. Cambiamos. Moi ben. Fantástico traballo, Xintiña. Moitísimas gracias por acompañarnos cada mañán aquí en Pulso Activo. Recorda manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque iso vai nos axudar moitísimo. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Ai, Moi ben. o pulso, Moi ben. o core, o triste, Os glúteos, todo. Eu todo.